¿Qué tal? ¿Cómo están? Benvidos. Hoxe coñecemos os investimentos que o Goberno Central vai facer en Galicia o ano que ven. No que respecta a Santiago, nos presupostos xerais do Estado recóllense dúas partidas importantes, unha pro túnel de Conxo e outra pro acceso ao polígono do Tambre. Segundo se recolle no proxecto de lei dos presupostos xerais do Estado para 2015, o Goberno Central destina 4,55 millóns de euros para a construcción do túnel de Conxo, que aliviará a concentración de tráfico neste punto de entrada e saída da cidade. A actuación, que comezará a mediados de outubro, xa foi dotada con 3,63 millóns de euros nas contas deste 2014. Está previsto que as obras rematen no 2016. Para ese ano tamén tería que estar listo o acceso ao polígono do Tambre, para o que se consignan nos orzamentos do Estado para 2015 1,4 millóns de euros, tras os 500.000 euros do presente exercicio. Por outra banda, os presupostos do vindeiro ano asignan unha partida de 19,28 millóns para obras no tramo Lavacolla-Arzúa da A54 e 3 millóns de euros para o acceso á Cidade da Cultura dende a AP9. O xulgado ven de ordear o corte do suministro eléctrico no Parque Pablo Iglesias, no barrio de Guadalupe, onde, como recordarán, na madrugada do 14 ao 15 deste mes de setembro falecía unha nena por mor dunha descarga eléctrica. Segundo informou o Concello nun comunicado, o xulgado número 2 de Santiago ven de ordear o corte do cadro xeral do suministro eléctrico da liña que abastece o Parque Pablo Iglesias, onde na noite do 14 ao 15 de setembro se produciu o falecemento dunha nena de 14 anos ao tomar contacto cunha farola. A medida foi executada hoxe pola Policía Nacional baixo a supervisión de técnicos municipais. Esta medida vai producir cortes no suministro eléctrico nas rúas Blanco Amor e Avenida de San Caetano, así como no mesmo parque que xa tiña a luz cortada dende o día do accidente. Máis cousas. Esta mañá celebrouse o Foro de Modernización e Calidade na Administración Local organizado polo Grupo Correo Gallego. O encargado de inaugurar as ponencias foi o alcalde Agustín Hernández, que falou sobre a implantación da Administración Electrónica no Concello de Santiago. A modernización da administración local foi o tema abordado polo foro organizado polo Grupo Correo Gallego e que gozou dun gran interese. O encargado de inaugurar as ponencias foi o propio alcalde de Santiago, que destacou a importancia que na actualidade ten a administración electrónica para mellorar e potenciar a accesibilidade e a transparencia. Así, para Agustín Hernández, no Concello deronse algúns avances no desenvolvemento dos servizos públicos dixitais, pero dixo, aínda son moi escasos os trámites que se poden realizar. Por lo tanto, a gran asignatura pendente que ten ente sí a Administración Local de Santiago de Compostela é configurar unha verdadeira administración electrónica que permita, a súa vez, implantar a tramitación administrativa por vía telemática. Pero para poder acadar ese objetivo de ter plenamente operativa unha administración electrónica é preciso unha adecuación das estruturas organizativas ao novo modelo de traballo e lograr o compromiso e a implicación dos diferentes departamentos e axentes relacionados coa tramitación electrónica. Para mellorar a calidade do servizo que presta a administración local, o alcalde tamén se referiu á reestruturación espacial. Xa non é a primeira vez que Agustín Hernández se mostra contrario á dispersión das dependencias municipais por diversos puntos da cidade. A este respecto, o caso de Santiago pode ser ilustrativo se temos en conta que actualmente a administración local mantén 17 locais en alugueiro para diversos servizos de administración xeral, urbanismo, facenda ou mesmo para centros socioculturais. Uns alugueiros que supoñen 236.718 euros ao ano, mentre se dispón de locais municipais que, coas reformas precisas, poderían albergar algúns destes servizos. O alcalde compostelán aposta por traballar en prol da unificación de todos os recursos patrimoniais do Concello baixo unha única dirección para lograr un maior control dese patrimonio. E a Concellería de Xuventude ven de poñer en marcha unha vez máis o certame Música Xove. O obxectivo deste evento é promocionar a creatividade musical dos mozos galegos. Nesta sétima edición incrementouse a dotación económica dos premios. Co paso dos anos, o certame Música Xove convertiuse nunha porta para que os grupos ou solistas non profesionais dean a coñecer o seu traballo. Os requisitos básicos para participar neste concurso son moi sinxelos.
Para participar no concurso, o único que se solicita é que os solistas e os grupos desenvolvan a súa actividade en Galicia e que a media de idade non supere os 35 anos. O xurado do certame valorará a utilización da lingua galega polos participantes e, o igual que o pasado ano, todos os grupos concursarán na categoría Mellor Grupo, independentemente do estilo musical ao que pertenzan. Nesta sétima edición, a dotación económica dos premios incrementouse en algo máis de 1.000 euros. Os premios desta edición serán tres. O primeiro premio terá unha dotación económica de 2.500 euros, o segundo de 1.100 e o premio especial do xurado de 500 euros. Ao que se engade tamén a edición dun CD coa colaboración da Dirección Xeral de Xuventude da Xunta de Galicia para os 4 finalistas do certamen. Os dous primeiros que resulten clasificados gravarán 4 temas e os dous seguintes, 2. A Concellería de Xuventude quixo lembrar que o seu departamento dispón de 2 salas de ensaio para xente moza. Esta liña de apoio á creatividade musical ven precedida tamén pola posta a disposición de grupos e solistas desta cidade dun local con 2 salas independentes para ensaios onde contan con material para a práctica musical, non? O certame Música Xove terá o seu colofón nun concerto que se celebrará o 28 de novembro na Sala Capitol. Ali os finalistas loitarán para demostrar quen deles é o mellor grupo emerxente de 2014. A ONG Médicos Sen Fronteiras estará ato próximo domingo na cidade coa súa campaña Santiago Sen Fronteiras, que se iniciou o pasado día 23. Unha das súas actividades é unha gala de contacontos que vai ter lugar o venres. Dentro da campaña que Médicos Sen Fronteiras está a desenvolver estes días en Santiago para concienciar os cidadáns das súas funcións, a ONG organiza para este venres unha gala solidaria de contacontos. O acto terá lugar no Auditorio de Abanca na Rúa do Preguntoiro ás 10 da noite, cun custe por entrada de 10 euros. A recadación irá parar ao Fondo de Emerxencias, que permite á organización actuar en menos de 48 horas alá onde se lle precise. O que queremos son contar contos para que a xente que o venres pague eses 10 euros que se van a pagar da entrada, que va a colaborar con Médicos Sin Fronteiras, entenda que cando ti fas unha colaboración dende donde ti podes, porque moitas veces non estamos socios dunha ONG porque pensamos que hai que pagar moita cuota, pagar moito tal, é co que cada quen poda dar. No, porque calquera cousa está ben, vale, nestes momentos, ademais, coa cantidade de conflictos que hai por todo o mundo, que a mí unha das cousas que máis me gusta de Médicos Sin Fronteiras é eso, non hai color, non hai religión, non hai partido político, non hai tendencia religiosa, non hai nada. A actriz Soledad Felloza é unha das persoas implicadas nesta acción. Ela estará o venres contando contos para adultos, xunto con Cándido Pazó, Abelino González e Celso Fernández Celsiño, coa intención de que os asistentes o pasen ben, axuden a Médicos Sen Fronteiras e descubran o seu traballo en prol dos máis necesitados. A Galería Bass Station Space ofrece dende o pasado venres unha retrospectiva do afamado pintor noiés Alfonso Costa. Ten como particularidade que ofrece obra en pequeno formato, xa que Costa é un artista de grandes cadros. 119 son as pezas que conforman a retrospectiva de Alfonso Costa que dende o pasado venres podese ver na Galería Bass Station Space. Esta mostra, baixo o título Imaginar que soño, chega nun momento vital do artista moi concreto. Hombre inquieto, un hombre maduro, un hombre que sabe moi bien onde quere estar e a onde ha chegado, e iso le permite a libertad de decidir tamén o que quere facer e con quen o quere facer. Entón, eu estou encantada. A obra de Alfonso Costa é basicamente de gran formato, pero nesta retrospectiva, o artista noiés, para sorpresa dos seus seguidores, experimenta cos tamaños. Hai unha parte que está instalada en el suelo, son 32 piezas que se disponen en 5 espacios cubiertos de metacrilato que conducen a unha sala donde en todo ese proceso é o trabajo del 2013 e del 2014 lo que se pode ver. É un trabajo, además, diferente por el tamaño. Alfonso normalmente trabaja en formatos grandes como obras que podéis ver en el resto de la sala. Aquí vamos a formato pequeño y formato mediano trabajado sobre papel, lo cual también a la hora de las ventas facilita la adquisición porque tienes una amplísima banda de precios. Imaginar que soño foi a oportunidade para facer un repaso pola obra do gran Alfonso Costa.
e ao mesmo tempo unha ocasión para que o artista creara pezas novas. Es que es un artista en todo el sentido de la palabra. Un artista no se conforma ni está quieto nunca. Un artista siempre quiere mostrar o lo que tiene en este momento actual, o si le ofreces una retrospectiva, pues todavía mejor. Porque aparte de este trabajo del 2000 al 2014, también ha estado expresamente generando obra para esta exposición. De hecho, en una de las salas ha pintado un mural expresamente para la sala. Un mural que tiene mucho que ver y que tiene una lectura muy directa con toda la obra. Entonces, claro, no es que sea necesario, es que es como el respirar de cada día. Para un artista necesita exponer y necesita mostrar lo que hace, porque él no para, él continúa. Imaginar que soño de Alfonso Costa poderase ver ato vindeiro 4 de decembro na Galería Bass Station Space. Visitar unha galería de arte, algunha das propostas que poden facer no seu tempo de lecer, pero aquí teñen outras actividades na nosa axenda cultural. Damos xa paso ás previsións do tempo de cara aos próximos días, unha información que nos facilita, como sempre, Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá o ceo atoparase pouco anubrado despexado con intervalos de nubes baixas no terzo norte durante a mañá e néboas en puntos do interior. As temperaturas experimentarán un ascenso entre lixeiro e moderado e os ventos soprarán frouxos do nordés. O xoves a situación atmosférica continuará sendo estable, así haberá algunha néboa nas primeiras horas da mañá en puntos do val do interior, e nubes de estancamento no norte de Lugo. No resto da comunidade predominarán os ceos despexados. As temperaturas non terán cambios ou sufrirán lixeiros ascensos puntuais e os ventos soprarán do nordés. A influencia anticiclónica comeza a debilitarse lixeiramente durante o venres. Así agárdanse bancos de néboa matinais que darán paso a ceos despexados ou con algunha nube de tipo alto. As temperaturas mínimas terán un lixeiro descenso, mentres que as máximas non experimentarán cambios significativos. Os ventos soprarán do nordés. Mañá en Santiago, os ceos estarán completamente despexados durante toda a xornada. As temperaturas ascenderán tanto as mínimas como as máximas e os ventos soprarán do nordés con carácter feble. No xoves a situación meteorolóxica será semellante con ceos despexados e temperaturas que experimentarán un lixeiro ascenso, chegando ás máximas aos 25 graos. Os ventos soprarán do nordés con carácter feble. Pro venres agárdanse nubes altas pola mañá e ceos despexados durante o resto do día. As temperaturas máximas continuarán en ascenso e os ventos soprarán do norte con carácter feble. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Ata aquí o noso espazo de novas por hoxe. A continuación voltamos co Preguntoiro, onde hoxe conversamos cun xogador da SD Compostela. Acompañaranos Quim Araújo. Voltamos de contado. Graciñas por atendernos.